Concellos tamén. Anxo Quintana apostou hoy por convertir los concellos de la Reserva de la Biosfera del área de Allariz en ejemplos de desarrollo rural, rehabilitación arquitectónica, innovación y protección del medio ambiente. Lo hizo en la presentación de un plan de dinamización turística para esta reserva que abarca los concellos de Allariz, Rairiz de Veiga, A Bola y Vilar de Santos. Una dotación económica de 125.000 euros que aportará la Consellería de Innovación e Industria servirán para dar a conocer este lugar y convertirlo en un referente turístico. Este plano de dinamización vai a supor, nos meses vindeiros, o inicio dun investimento inicial de 150.000 euros que vai ter o destino precisamente de dar a coñecer este espacio natural e patrimonial e intentar que sexa destino turístico máis alá das estacións chamadas de temporada alta. Las actuaciones servirán para mejorar la señalización, el diseño de paquetes turísticos, la formación de recursos humanos y la promoción. Durante la presentación de este plan, Anxo Quintana valoró la reunión mantenida ayer en Madrid entre el portavoz del BNG en el Congreso, Francisco Jorquera, y el presidente del Gobierno, José Luis Rodríguez Zapatero. Recalcó que le preocupa el resultado del encuentro, pero que apoyarán los presupuestos si se cumplen una serie de condiciones. É necesario que nos orzamentos deste ano volvamos a superar o 8% do investimento estatal e que o que se consigne para Galiza por ano 2009 sexa superior ao que se consignou en termos absolutos para o ano 2008. E, sobre todo, para que sexa creíble as datas que plantexa o señor Zapatero, hai que convocar a Comisión Bilateral Xunta-Estado. En esa comisión bilateral, en a subcomisión de seguimento que se faga, o goberno ten que plantear e presentar o seu programa de investimentos plurianual para así sabermos o que se vai investir de aquí ao 2012 e para así poder decir con toda a confianza que efectivamente é posible que a alta velocidade chegue ao 2012. É así de sencillo.